O running de alta intensidade, agora hai, pois eso, hai moita xente que corre moitos kilómetros á semana, e que multitud de veces oín na consulta que pois que o médico de atención primaria non lle deixa correr, o seu fisioterapeuta non lle deixa correr porque, de alguna forma, o impacto repetido, pois que se desgasta o disco e a súa patoloxía de columna pois é por eso. Entonces, canto creedes que afecta o disco intervertebral o running de alta intensidade? Falamos de correr máis de 20 ou máis de 40 km á semana. Afecta moito, non ten efecto, non provoca daño, fortalece o disco, que credes? Pois realmente fortalece o disco. E os estudios dicen que correr 20 km á semana é mellor que non correr nada para o disco intervertebral. E que correr 40 km á semana, que son moitos kilómetros á semana, é mellor que correr 20 km á semana. Entonces, claramente, a ciencia vai un pouquiño en esa dirección toda. Isto claramente é así.